Ola, hoxe estamos con Carmiña Barreiro e imoslle facer unhas preguntas sobre a normalización lingüística. A primeira é que opinas da xente que enriba dun escenario bota as coplas en galego e tan pronto baixa fala en castelán? Pois a verdade é que bastante mal, penso. Non me parece, bueno, que esteas nun escenario facendo unha cousa e logo realmente para min eres un hipócrita, sinceramente, porque si estou arriba, porque me convén, canto en galego, toco unha pandeireta e tal, e que guapa soy e que bien lo hago, e despois sailo para baixo e son todo ao contrario. Non estou por esa labor. Meterse en actividades tradicionais pensas que axuda a preservar a nosa lingua? Home, si, xa solo o idioma que antes, bueno, na historia que estuvemos facendo aquí no colegio, falábase de que xa nós non falamos como falaban meus pais, meus avós, o tema isto do tradicional sí que aí sí que aparece realmente como se falaba antes, e según en que zona, bueno, que palabras, que frases utilizaban, e iso sí que se perdeu. Eu mesma doume conta de moito vocabulario que perdín. Que consello darías para promover o galego? Pois non ter complexo ningún e realmente creerse que somos galegos e que iso é un orgullo, pero vamos, un orgullo que tiñamos que telo todos moi dentro, moi dentro. Moitas gracias, Carmiña, para nós sí que é un orgullo terte hoxe aquí.